Historia da literatura galega contemporánea. Introducción. Lingua e literatura. Concibo nesta obra a historia da literatura galega como a exposición das realizacións e do desenrolo da fala galega no orde literario. Iste é o senso máis doado e natural que cabe atribuir á expresión historia da literatura galega. Técnicamente, é o idioma empregado o que caracteriza as distintas literaturas. Cando falamos da literatura alemá, non coidamos nos poemas que escribiron en francés Goethe ou Rilke. As novelas de Pierre Loti pertencen á literatura francesa, inda que se desenrole a súa acción en países exóticos. Nen a nacencia do autor, nen os ambientes descritos son criterios axeitados para determinar a inclusión das obras dentro dos marcos dunha ou doutra literatura. Os seis poemas galegos de Federico García Lorca son literatura galega. La colmena de Camilo José Cela é literatura castelá, malio novelista ternado en Padrón. Por moi galego que poda ser o mundo de los pazos de Ulloa, tampouco compre clasificar esta obra dentro da literatura galega. Entendo por literatura galega a literatura en galego.